concretarse na actitude dos propios. Ora, eu creo que non só todos os cargos públicos, sino todas as persoas teñen unha serie de deberes. Eses deberes, son moito máis exixibles a calquer cargo público. O facerse unha vivenda de 765 metros ten unha serie de componentes. O primeiro, cando un solicita a licencia, é dicir que vai a arranxar esa vivenda. E, polo tanto, aí parece que non se deron todas as circunstancias de un bo facer. A nós nos gustaría que nos lo aclarara en todos os seus términos, pero por unha razón. Non, porque eu creo que últimamente sobre a clase política está habendo demasiados nubarróns e, polo tanto, todo o que supoña transparencia e clarificación é exixible. E se agora se nos di ou leemos que o que tiña declarado como obra era 80 veces menos ou 40 veces menos do que en realidade fixo e que iso leva a un fraude desos impostos municipales tamén, pois de outro 40 veces menos, eu creo que mal exemplo estamos dando á ciudadanía, non? Ca dificultad que teñen a xente, ca dificultad que teñen os concellos para subsistir, eu creo que o mínimo que se pode facer é dar ese mínimo exemplo e por iso a nós nos gustaría a claridade máxima en este asunto e claro, a nós nos choca que mentras por parte do partido do señor Pachi Vázquez se suben os impostos, pois que o exemplo que se quera dar ao cidadán é non pagalos, non? E, polo tanto, a nos gustaría, antes o decía, e con eso remato, a máxima claridade, a máxima transparencia, e con eso creo que nos daríamos por contentos a sociedade galega e tamén quen aquí fala é o grupo ao que representa, non?